Fabiola García ratificou o compromiso de política social con Rianxo. Na xuntanza mantida co alcalde, a conselleira comprometeuse a estudar a financiación de prazas públicas no futuro centro de día e no módulo de atención a pacientes de Alzheimer que prevé habilitar o concello. Introducíamos un pequeno cambio no que é o proxecto arredor do centro de día, que é tamén para que pudera acoller un módulo de atención a persoas con Alzheimer e demencia senil, non? Foi valorado positivamente esa introducción porque tamén é unha necesidade evidentemente da sociedade e en concreto pois tamén da poboación xa non só de Rianxo, sino incluso unha parte da comarca que neste momento só é atendida en Ribeira, non? E bueno, un pouco a nota positiva é pois que de algún xeito se ve con bons ollos esa introducción dese módulo, xunto tamén pois o compromiso que de alguma maneira se adquiriu de que compromiso que xa fora formulado no seu momento de financiar prazas, non tanto entrar a financiar o que pudera ser o servicio centro de día, sino o financiamento de prazas. O alcalde aproveitou a xuntanza para demandar o incremento de horas para o servizo de axuda no fogar. Lle trasladamos a necesidade de incorporar 600 horas máis, 625 aproximadamente, para a lista de agarda que continúa a medrar no concello, pese a recoñecer evidentemente o gran esforzo que se ten feito nos últimos tempos por parte das administracións, e nomeadamente a Consellería de Benestar, para prácticamente multiplicar por varios díxitos o que son as horas de atención desde un ano esta parte. Hai moita demanda de atención domiciliaria, estamos en 3.200 e pretendemos chegar, pois xa digo, perto das 3.800 e encamiñándonos cara as 4.000 horas mensuais. É que no último ano a Xunta ten reforzado este servizo cun incremento das horas en case un 50%. Na actualidade conta con 37.500 horas anuais dedicadas á atención domiciliaria.